Os nosos achos íanse desgastando, pero o que non se desgastaba era a terra que devagar nos daba mel e máis mel para os nosos paladares. Seica que por alá en riba, nas Vascongadas, se estaba a dar a industrialización. Seica unhas máquinas facían as de Dios. Seica os nosos cestos tiñan os días contados. Seica que estaba a vir a revolución de petróleo. Sí, seica os cestos, as rodas dos carros, os regueiros de auga tiñan os días contados. O señor Plástico estaba a petar nas nosas portas.